Aqueles que gostan do deporte da natación xa poden practicalo nas piscinas municipais climatizadas de Lugo, en Frixa e nas Pedreiras. Disporán de 60 minutos en rúa única, pero para poder facelo, cada usuario deberá cumprir todas as condicións marcadas polo Concello para garantir a seguridade. Haberá que solicitar cita previa o día anterior para reservar praza, de 8 a 11 da noite nos teléfonos habilitados en cada centro. Só se poderá facer unha reserva por chamada e haberá que presentar o DNI para acceder ás instalacións, ademais de firmar un compromiso de responsabilidade. Os nadadores poderán estar un máximo de 60 minutos en rúas únicas e o tempo contará desde a entrada á saída das instalacións. Deberán abandonar a auga 15 minutos antes do remate do tempo. Antes de acceder aos vestiarios, os usuarios cambiarán o calzado por un especial de piscina que utilizarán en todo momento. O uso de duchas e secadores está prohibido. Todos os usuarios firmarán un compromiso de responsabilidade para o uso das instalacións, que se limparán e desinfectarán entre cada unha das franxas horarias. As instalacións de Frixa poderán utilizarse de 7 da mañá a 11 da noite, mentres que as Pedreiras abrirán as súas portas en horario de 8 a 11 menos cuarto da noite.